É alegre a canción, o cal me choca un pouco. Que marcianada. Hola, que tal? Sou Sella Gordillo, benvidas outra vez aquí a reaccións de cousas estas que vou comenzar a facer. A ver se pillo un pouco de velocidade. E hoxe vende estrearse o novo single de Muse, unha bandada que gosto moito, que se chama Will of the People. Sería xa o terceiro adianto do que vai ser o seu futuro disco, que se chama Will of the People. O primeiro foi Won't Stand Down, flipoume, Compliance, gustoume, non me flipou tanto, pero gustoume, en bucle, Compliance, en fin. E abrimos co terceiro, que saiu xa un nada de adianto, 10 segundiños polo Facebook, que soaba iso a The Beautiful People, sonaba The Will of the People, The Will of the People, entón nada, iso acaba de sair, ainda non escoitei, máis de ese pequeno adianto, así que nada, imos escoitar un poquinho, a ver que parece, algunha pequena conclusión ou cousiña que podamos contar sobre o tema ou que están facendo aí, Matthew Bellamy e compañía, pois alari. Dito isto, se a primeira vez que pasas por aquí, pois xa sabes, suscríbete por seguir máis vídeos de cousas musicais que faremos por aquí, ademais algunha versión traducida ao galego, e nada, tamén, calquera cousa que te apeteza comentar sobre a canción aquí nos comentarios, pois seguimos a conversa, vale? Imos aló! Marilyn Manson total. Oh, sí. Ostra. É moi Super T-Rex. Moi glam. Se siente ca guitarra. Aí o CGI. Ostras. É alegre a canción, o cal me choca un pouco. De música, digo. Que marcianada. Sí que non me casa de todo as imaxes co que transmite a música. Super glam todo, de concepto. The will of them. Este xa tiñan grabado desde vai. Está infiltrado. Collemos o retrouso encima do riff para engordar a última volta. Ai, ese CGI, ai, canto CGI. Mal, está un pouco daquela maneira o CGI. Ostra, non contaba para nada por iso, por esta banda, Como adianto era The Will of the People. O sea, eu esperaba un tema como oscuro, pero a verdade é que é super alegre a nivel musical. Ahora non sei exactamente que de a letra, o título é o que desexa a xente, os desexos da xente, pero non exploraba, o sea, basicamente como ven son, primeiro, o Marilyn Manson co The Beautiful People, porque este incluso rítmicamente é o mesmo.
non sei esas números sílabas. Beautiful, the will of the beautiful, sí, son as mesmas sílabas. Aprendo a contar sílabas con 1, 2, 3, vale, en fin, a verdade, o riff principal, deixame lembrar como era. Sí, básicamente son dous acordes, está en la mayor o tema. É moi, o sea, ese ritmo pum, é como a canción esta que na peli do Joker, non sei se lembras cando vais as escaleiras, que de pois é un pouco esa vibra. Tamén o que vos decía, T-Rex, a canción así icónica de T-Rex sería 20th Century Boy. Esa maneira de coller guitarras, doblalas. Entón, o que estou vendo é que de momento hai dous temas moi oitenteiros con distintos perfis, porque Compliance era un tema máis pop, máis que tan rock glam como queramos chamarlle a isto. E logo temos a marcianada que é Won't Stand Down, que ten reggae e ten heavy bastante dureto, e un pouco de dubstep incluso. Entón, teñome mareado. De momento é a que menos me chama polo estilo que intentan facer, non porque o tema non este mal. A nivel de espírito, un pouco me pasaba con Pressure, un dos temas do disco anterior, que era tamén así como un retrouso moi alegre. Digamos que a mí me chama máis pola épica e demais, pero pareceme ben que estén divertidos. E tamén xa levan uns cantos discos meténdose así a aburrirse, pasando drama eterno. Eu vexo ben que saquen singles divertidos. Agora, a ver isto como encaixa dentro do compendio de cancións, que agora non lembro se eran 10, 11, pero bueno, ese é un álbum bastante curtiño. O sea, non nos imos os 14 que tiña Absolution, e nin as tolemias que hai agora de discos que temos o de Bad Bunny con 23, Rosalía 18, se son 18 ou 16? Bastantes, de calquer caso. E que pasa? Que logo aproveitan e meten os seus filtros, as súas marcianadas varias. Por exemplo, hai unha vez que poñía aí carga e poñía o filtro que como me meten un por enriba das guitarras. E logo a estrofa, imos coitar unha vez, ten un pouco esa estrutura tamén que coñecemos, por exemplo, moito de American Idiot de Green Day. I don't wanna be an American Idiot, que é unha maneira de separar estrofas ou de frasear. Pois iso, dar aire entre a frase, deixas que cha sente e metemos a cousa que ten que ser memorable. Pois un pouco esa estrutura que xa tiñamos en American Idiot e en moitas outras cancións que se vos ocurren. A decir verdade, pareceme un tema interesante. Non vai ser dos que me conquista o corazón, porque a verdade é que tanto Won't Stand Down como Compliance estáme poñendo o nivel moi alto sobre este disco, pero non me parece un mal tema, aínda que non se adapta ao que eu igual máis buscaba do grupo, pero non me parece mal tema, por lo menos non é un tema aburrido, dache para moveros, pero me caza un poquinho. Volveremos esta semana tamén con un renovo vídeo, porque creo que sacan tan xogueira single agora o venres, entón o venres pode quitarnos menos de tempo, pero o sábado tenemos novo vídeo, así que xa sabedes, suscribidos aquí ao canal de Iago Gordillo para máis contido sobre música que iremos subindo nas vindeiras semanas. Lembrade que tamén no Twitch de Recuncho Gamer, que sai por aí cortado, pero bueno, Recuncho Gamer ten na descripción, pois tamén facemos algún directo musical e estaremos en breves intentando facer cancións do verán, así que se pasades por ali, pasades a decir a letra. Pois eu quero bailar toda a noite, bailando vai. Esa creo que non existe, podemos la facer. Pero iso, que imos compañer no Twitch tamén cancións, e aparte de facer versións ou que nos ir despedindo polo chat. Sempre unha cousa moi divertida, que logo choramos todos porque que desastre todo. En fin, pasade boa semana. Saúdos de Iago Gordillo, coidadevos.